a 10 metros de calquera edificación ou do perímetro que forman varias edificacións dentro sea un núcleo rural, un núcleo urbano, toda a vaina, a 10 metros non pode haber, vamos a ver, nos 50 metros ten que estar todo desbrozado, completamente. En 10 metros non pode haber ningún tipo de árbol, nin que sobrepase, fora deses 10 metros, sobrepase o vuelo das edificacións, ningún. Dos 10 aos 30 metros pode haber árbores ailladas. Falamos de frondosa, falamos de frutales, falamos de frondosa, basicamente, o que lle cae a folla, non nos complicamos a existencia. E de 30 a 50 metros pode haber unha continuidade de árboles sempre cando estén a 7 metros uns dos outros e cunha poda feita. Se vexa que eso non pode arder, basicamente. Nesos 50 metros non pode haber nada do xénero eucalipto, nada do xénero pinus e de ninguna maneira do xénero acacia. Eso é o primordial e o que hai que ter en conta. Nas carreteras convencionales non pode haber frondosas a 4 metros, nin piñeiros a 10 metros. Estas son as nosas obrigas básicas e fundamentais de xeito resumido como propietarios de fincas ou monte, o cumprimento da norma das rozas e talas de seguridade en Galicia para protexer os núcleos habitados e construcións dos incendios forestais deixa moito que desexar. Diso se está a falar e moito, aínda mes e medio despois de que expirara a data para ter cumprido con estas exixencias que agora teñen que vixiar os concellos. Falamos da situación actual cun representante do Distrito Forestal que participa nunha campaña informativa cara á veciñanza. Hai moitas dúbidas e tamén dificultades para poder cumprir coas obrigas dos particulares nalgúns casos. A xente ten moitas dúbidas e non sabe quen remitirse exactamente. Así a grosso modo, para intentarlo explicar, aquí hubo desde a Lei 3/2007 de incendios, foi cando se empezou a avisar, non foi agora que isto, ainda que pareza que se obliga en 15 días a facer, os cumplimentos veñen dados desde aí. Esa lei falaba dunha franxa de seguridade de 50 metros, foi modificada por a Lei de Montes, que é a Lei 7/2012, e houve outra terceira modificación sobre esa lei, a raíz dos incendios e da vaga de incendios que tivemos en outubro, que é do 28 da Lei de Acompañamento dos Presupuestos, foi modificada aí, que é do 28 de decembro do ano pasado. Isto todo resúmese nunha instrucción que se publicou o DOGA do 7 de maio, onde, basicamente, para non liar a xente, que todo o mundo teña claro, fala dunhas franxas de secundaria de seguridade que hai que facer ao redor de viviendas aisladas, núcleos de población, núcleos rurais, edificacións, gasolineras, cambis, carreteras, toda a vaina. Pero o que máis conflito dá e máis problema ten é o das vivendas e núcleos rurais. En Carballedo xa se levaron a cabo 2 sesións informativas facilitadas polo Concello e os veciños de Oleiros. Dende o distrito consideran que a súa repercusión está á vista nas accións de roza levadas a cabo por moitos veciños. Para calquera detalle sobre a instrucción que reúne toda esta materia, todas aquelas persoas que o desexen poden consultar o Diario Oficial de Galicia do 7 de maio de 2018. É moi importante saber, en realidade, quen son os responsables de cumplir isto e de facer cumplilo. Na instrucción claramente ven que toda a responsabilidade nestas áreas é dos concellos. Entón, calquer persona que teña calquera dúbida sobre tal, que se pase polo concello e ali informarán. Sempre, a maiores, estamos nós, está o que é o servicio de Montes da Xunta, que nós temos a nosa oficina, e a calquera de nós que nos ve pola calle por aí pode informar e nós tamén informaremos. Pero a responsabilidade de facer cumplir é sancionadora e dos concellos. E despois a obriga é dos propietarios, claro. Claro, a obriga, o procedimento é o seguinte. A xente iría ao concello, plasmaría unha denuncia, digamos, que non ven a ser unha denuncia. Entón, o concello dispoñería de 15 días para facer unha... O concello notificaríalle ás persoas titulares. As persoas titulares son os que nos últimos 12 meses se teña constancia de que son os propietarios da finca. En caso de que eso non se demostre, a última persona que aparece no catastro. Sean herederos de non sei que, sean herederos de non sei canto. En 15 días dáseis un plazo de 15 días para que eles fagan os traballos. En caso non facelo, poderse facer a ejecución subsidiaria, tanto por parte do Concello, como les determinen, máis a correspondente denuncia. Sancións. As sancións poden chegar hasta 100.000 euros no caso máis grave, que pode ser un abandono total ao lado dunha gasolinera en toda a vaina. En sitios de moito peligro, a Xunta e o Concello están habilitados para facer os traballos, aínda que se non se dá comunicado aos propietarios, subsidiariamente, por motivos evidentes, podería facer a Xunta xa directamente. As fincas
se non aparece o propietario, poden quedar gravadas as accións que se fagan máis as propias denuncias, as accións subsidiarias máis as propias denuncias quedarían gravadas nesa finca. Entonces pode chegar a darse un punto de que se deba máis do valor catastral que ten e chegar á expropiación da propia finca. Outra cousa é o debate sobre a dificultade dos concellos para a vixianza ou a posta en cuestión da derivación desta obriga por parte da Xunta aos municipios, algo que está na mesa pero que en todo caso vai máis aló das normas vixentes que son as aplicables. A realidade dos modos de vida, a demográfica, de ordenamento do territorio e de dispersión na nosa comunidade, sen embargo, non se lle escapan a ninguén. O problema grande é que se lle poda caer encima da casa de alguén ou da propia túa. Hai que ter un pouco de sentido común. Nadie vai a denunciar porque tú teñas unha cerdeira, nin unha pereira, nin nada que se lle pareza. Aquí do que se trata, basicamente, é de facer cumplir esta lei para evitar o que, a hora de extinción dun incendio, que poda arder unha vivenda. Nós, cando facemos extinción dun incendio, o que sempre se dá prioridade son as vivendas. Entonces, temos que parar, digamos, o que é a extinción real e darlle prioridade sempre a esos núcleos. Que pode pasar? Que depende da asignación de medios que teñamos que deixar rumo abandonado. Entonces pode pasar o que pasou en Vigo, que estades vendo en Portugal, ou que pasa en Grecia, que ben determinado que a base solo de atender esas historias nos deixamos o monte abandonado. Entonces, cando temos salvados os núcleos de población, temos un lume que iso non hai Dios que controle. Que genera eso? Que eso pode chegar a outra vivienda, outra tal, entonces andamos apagando núcleos e cousas que, se esta lei se cumplise, apagaría calquer veciño sen ningún problema. Entón, iso facilitanos moito o traballo, cando o noso personal estamos poñendo un grave risco, cando non ten a preparación, nin ten os seguros, nin ten esa función de facer apagar os incendios en suelo urbano, nin en áreas de interfaz. Aquí non se trata de que vayamos a criminalizar a xente porque teña un árbol, nin dous, nin tres. O que se trata é de ter un pouco de sentido común e cumplir esta lei para evitar desgracias, sobre todo.